Bueno, bon día, grazas por acompañarnos hoxe aquí. Dende o Bloque Nacionalista Galego queremos trasladar hoxe unhas enmendas que vamos a presentar aos orzamentos da Diputación de Ourense que tivemos a oportunidade de analizar a semana pasada. Nós entendemos que, para empezar, os orzamentos da Diputación de Ourense son uns orzamentos absolutamente continuistas, non teñen ningunha pinga, podemos decir, de originalidade ou de búsqueda de algún tipo de revulsivo para unha provincia que todos os parámetros nos din pois, que non avanza no camiño que consideramos que deberían de avanzar. E, se non sirven para eso, pois a verdade é que non son uns orzamentos que, lóxicamente, como Bloque Nacionalista Galego, podamos apoiar. Por lo tanto, tratamos de facer unha emenda sabendo as costuras que teñen estes orzamentos e que constriñen moito a posibilidade de dar saída a arelas que podería ter a ciudadanía xustamente. Por que? Porque seguimos a ter unha financiación moi cativa, tendo en conta que temos 92 concellos e que, ao final, os orzamentos para eses 92 concellos son moi inferiores, por exemplo, aos orzamentos da provincia de Coruña ou da provincia de Pontevedra, onde o número de concellos é moi inferior. Queremos trasladar con isto que existe un déficit claro de financiamento para as provincias do interior e especificamente para a provincia de Ourense. Como en casi todo, moito se fala do rural, moito se fala de tratar de priorizar que a xente continue a vivir ou se instale no rural, pero ao final o que vemos é que os fondos se destinan basicamente para as provincias da costa e, sobre todo, para as grandes concentracións humanas que existen no resto do Estado. E, basicamente, tamén hai que dicilo, os fondos da Diputación de Ourense salen do reparto dos fondos do Estado. Non temos unha capacidade de financiación propia. Partindo desas bases, que son claras, entendemos que sí que é necesario que os fondos, os escasos fondos que ten a Diputación de Ourense, se dirixan claramente a priorizar o factor concellos. O factor concellos, que é certo que non o negamos, que o plan único ten sido un salto na boa dirección, pero entendemos que aínda queda moito por facer. E ese continuismo que temos non nos invita a ser positivos, igual que non nos invita a ser positivos que este ano, unha vez máis, nas bases de execución non vemos ningunha remuda de cara ao tema das axudas nominativas, especialmente as axudas nominativas que non veñen recollidas nos orzamentos, pero que sabemos que se producirían cas distintas modificacións que haberá ao longo do próximo ano de cara a entidades e asociacións. Volverán, por tanto, a ser maioritariamente, se non se cambia, derivadas cara un sistema de entrega a dedo a aquelas entidades e asociacións que se consideren desde o grupo de goberno. E nós, desde logo, non estamos de acordo con elo. Creemos que é algo que hai que cambiar e que hai que reducir esas partidas de axudas nominativas. Por lo tanto, dentro do Bloque Nacionalista Galego vamos facer tamén unha emenda neste apartado para acabar con esas rutinas que, insisto, se veñen producindo desde fai moitos anos. Temos un capítulo 1, que, como todos ben sabemos, é o que leva a parte máis importante do orzamento da Diputación Provincial, o que é o persoal, e creemos que dai sí que podemos detraer fondos para apoiar estas propostas que traemos dentro do Bloque Nacionalista Galego e que vos relatarei agora mesmo. Tamén vemos un problema, e é a reformabilidade do INORDE. O ano pasado, no mesmo pleno de orzamentos, houve unha moción que se aprobou por maioría por parte de Democracia Ourensana, o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista, na cual se solicitaba a disolución do INORDE para integrar as súas funcións e o seu persoal dentro da estrutura da propia Diputación Provincial, porque entendíamos que era máis eficiente, aforraba fondos e, ao final, podía perfectamente, desde a propia institución, acometerse aquelas actividades que agora mesmo desenvolve o INORDE e incluso máis. Levamos un ano e iso non se materializou, pero non é que non se materializara, é que se creara de facer
un estudo de como se podería chegar a esta finalidade desa moción que se aprobou, xa digo, por maioría no Pleno da Diputación, e aquí estamos a día de hoxe e nin siquiera se chegou a falar do tema. Por lo tanto, é algo que tamén, de alguna forma, na nosa emenda vai incorporado esa disolución do INORDE para a súa traslación á propia estructura da Diputación Provincial. E como vos indicaba, a parte fulcral da nosa proposta é incrementar ese programa de cooperación ás obras e servicios cos concellos. Para iso, que propomos? Propomos que, coa base dos criterios establecidos pola FEGAM, coas bases que agora mesmo temos, se repartan 23.410.000 euros. Sabedes que este ano chegamos a 19 millóns, a nosa proposta é chegar a final de mandato a 25 millóns, pois para este ano consideramos posible e necesario que sexan 23.410.000 euros os que veñan no plan de cooperación cos concellos. Este plan único tería dúas partes, unha asignación de 20.910.000 euros que estarían no capítulo 4 e no capítulo 7, para eso, nas bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios Municipais na Diputación para o ano 2025, e unha asignación específica de 2,5 millóns de euros no capítulo 7 destinado a aqueles concellos máis afectados polo lume, porque a verdade é que non vemos tampouco nestas bases de execución, neste orzamento, ningunha axuda, ningunha colaboración específica con un tema que evidentemente marcou a axenda deste ano na provincia de Ourense e que creemos que a vai seguir marcando, desgraciadamente, e é esa vaga de lumes que asolou a provincia no mes de agosto e que entendemos que debe seguir sendo un objetivo a traballar nos concellos da nosa provincia, e para eso necesitas un respaldo económico, neste caso esa proposta de 2,5 millóns de euros para traballar cos concellos afectados polo lume. Que máis propostas traemos nesta emenda? A totalidade. A incorporación do GES ao Consorcio de Incendios. Por que? Porque tamén este ano un dos problemas que vimos relacionado co que vos acabo de trasladar, co tema dos lumes, é unha falta de coordinación moi importante entre os distintos servizos. Ao final, por un lado, están os bombeiros propios da Diputación, está o Consorcio de Bombeiros, e despois temos os GES que dependen dos concellos, pero dependen daquela maneira, por un lado paga a Xunta, por outro lado paga a Diputación, despois non se sabe moi ben cales son as súas funcións. Bueno, pois nós entendemos que debe de ser o propio Consorcio da Diputación o que teña esas competencias englobadas, e para iso o GES debe entrar a formar parte da propia estructura provincial de extinción e de loita contra os incendios e tamén, por suposto, no resto de emerxencias. Para iso propomos unha aportación de 400.000 euros por parte da Diputación Provincial, que, dende logo, se deberían ver complementados tamén con unha aportación do mesmo tenor por parte da Xunta de Galiza. Eso, ademais, evitaría esa sangría que supoñen os GES para os concellos en canto á aportación económica que deben facer. E despois, como xa fixemos tamén o ano pasado, propoñemos a creación dun programa de dinamización e activación económica da provincia dotado con 2.636.000 euros por convenios e concorrencia competitiva con entidades sindicais, empresariais, profesionais e formativas que poña en valor o verdadeiro potencial económico da provincia, porque entendemos que esta non se está a conseguir. E, por último, tamén, xa que estamos nunhas datas tan sinaladas, e sabendo que hai algunhas partidas xa orzamentadas para este fin, pero creemos que sería importante crear un fondo con 150.000 euros destinado á cooperación con entidades e asociacións na loita contra a violencia machista. Todo isto témolo feito a partir dun análise sosegado, técnico, do que serían os orzamentos da Diputación Provincial para o ano 2026, donde, como os decía anteriormente, entendemos que se poden xerar partidas para esta proposta que trasladamos, principalmente na área de persoal, no capítulo 1, donde solicitaríamos que se mudaran 2.400.000 euros. Entendemos tamén que se poden detraer fondos en gastos correntes, bens e servicios, de onde detraeríamos 1.800.000 euros. O INORDE, pero o INORDE sería, en boa medida, cambiar
desa partida que ahora mismo está apartada para o INORDE, vai introducir tanto ingresos como gastos na propia estructura da Diputación Provincial, e despois, basicamente, en investimentos, unha pequena minoración de 190.000 euros. A minoración total serían 18.871.000 euros, pero hai que ter en conta que, en realidad, a modificación real que propoñemos é 4.800.000. É dicir, que entendemos que se o Grupo Provincial que goberna agora mesmo a Diputación necesita dos nosos votos, non habería ningún problema pola súa banda en chegar a un acordo, porque estamos falando dunha minoración de 4.800.000 euros, dunha modificación de 4.800.000 euros en termos reais para un orzamento que son en torno a 110 millóns, non? Porque outra parte do que minoramos son o programa Cooperou, 11 millóns, pero iso vai, lóxicamente, despois na proposta nova que levamos. Con isto que nos quedaría? Pois un Cooperou que levaría esa partida de 20.910.000, prácticamente 21 millóns para este ano, esa partida de 2,5 millóns de euros para os concellos que tiveron este ano especial incidencia en lumes, esa partida de activación económica de 2.636.000 euros e eses 150.000 euros para o programa de cooperación con entidades e asociacións. E isto sería, a grandes rasgos, a emenda que levamos á totalidade do orzamento da Diputación Provincial de Ourense. Despois, temos unha parte que sería as bases de execución. Nas bases de execución, hai un tema que non entendamos como non chegou a vehiculizarse o ano pasado, que é a emenda de engádega á base de execución número 57, na cual xa o ano pasado indicábamos que para ter dereito á percepción da dieta por asistencia aos órganos colexiados, a persoa membro de calquera deles ten que estar presente o 70% do tempo total de duración e no 90% das votacións do mesmo órgano colexiado. É dicir, que se un político, neste caso, vai cobrar, e nos parece moi ben que cobre por un traballo, que faga, que este presente, cando menos, na órgano polo cual vai cobrar por esa asistencia. E temos, por outra parte, tamén o que vos comentaba, unha emenda de engádega á base de execución número 79, neste caso, no relativo ás axudas nominativas, que di así: en todo caso, para a execución do orzamento da anualidade de 2026, o límite de axudas nominativas concedidas tanto no capítulo 4 como no capítulo 7 non excederán do 8% do total do orzamento para estes capítulos para entidades privadas, incluindo as posibles modificacións de crédito e incorporación do remanente. É dicir, que igual que existe un plan Cooperou para concellos e que boa parte dos fondos se vehiculizan a través dese Cooperou con criterios obxectivos, pois a nosa proposta é que ese Cooperou tamén exista para entidades e asociacións e se deixen de seguir outorgando a dedo moitas das axudas que desde esta institución saen cara a entidades e asociacións privadas e que vayan basicamente a través de criterios obxectivos. Deixamos, eso sí, un porcentaxe, ese 8%, para que tamén ese criterio político por parte da presidencia poda seguir trasladándose cara a quen el considere, pero que non sexa isto a máxima que opera na Diputación Provincial de Ourense. Isto é o que vos queríamos trasladar hoxe así a grandes rasgos e non sei se a partir de aí tedes vos algunha cuestión que plantexarnos. No caso de que sexa rexeitada a emenda, cal sería o voto do BNG? O voto do BNG sería non no caso do orzamento da Diputación Provincial, porque entendemos que, aínda que o marxen, xa vos digo que son eses 5 millóns de euros, pero existe, é real, temos as contas feitas e, polo menos, entendemos que algo hai que facer nesta provincia, porque uns orzamentos continuistas xa sabemos a onde nos levan e o que vemos arrastrando estes anos. Bueno, a ver, eu cando falamos ás veces con xente que non é de Ourense, da política ourensá, a verdade é que nos costa trasladarlles a nosa realidade. É dicir, nos miran como se fóramos un pouco
non sei se extraterrestres, ou cando menos que debemos de ter un auga que nos dá un carácter especial e específico aos habitantes desta provincia, polo menos na parte política. Que quero dicir con isto? Que non sabemos, dende logo, o que sí que podo defender como voceiro do Bloque Nacionalista Galego na institución provincial e como representante nesta provincia é que nós temos unha postura, vale? Gustará máis, gustará menos, haberá xente que sexa, lóxicamente, crítica co que nós propoñemos, pero temos unha postura, facemos propostas e a partir de aí trasladamos o que nós consideramos que é posible, factible e por onde debería de camiñarse para mellorar o benestar dos veciños e veciñas de Ourense. Ás veces cóstanos entender esas posturas en outras organizacións políticas. Non sabemos moi ben o que queren facer. Eu non sei se eles o saben, seguramente sí, quero pensar que sí. Pero é certo que é difícil, xa digo, cando falas con xente de fora e che preguntan, pero e esa medida que se tomou agora por parte de, ou por parte de, a que responde? Digolles, tedes que falar con eles, porque eu son incapaz de explicármela. Nos explicamos a nosa, que é o que nos corresponde, trasladamos, xa digo, unhas ideas e unhas propostas que poderán ser millores ou peores, que cada un analizará no seu debido contexto, pero sí que tratamos de ser claros e ter unha línea de traballo e de actuación que sexa identificable. O que pode pasar mañá no Concello de Ourense, aquí teño un concelleiro e seguramente non o sabe nin el, e eu xa digo que ao mellor incluso os outros grupos tampouco o saben, porque ás veces xa nos ten acontecido, e témolo visto en vivo e en directo, porque a mí despois me pasan os cortes de vídeo, que o que era A no mismo pleno acaba sendo B ou C. E eu aí, eso, cada un ten que facer a súa propia lectura e a súa valoración, porque non me vou a meter a gobernar a casa dos outros, que xa nos chega con gestionar o que nós queremos facer. Non a ser casual que o pleno sexa o martes antes do venres, non? Aproveitando que se fala dese pleno de mañá, que Puga é concelleiro no Concello de Ourense, se tedes posición con respecto a esas dos modificacións que van mañá? Temola, claro que temos. Eso non pode facer pública, claro. Non, porque a saberemos mañán no pleno. Digo, entre outras cousas, para ver como evoluciona precisamente en función do que ali se aporte por parte do resto de grupos políticos. Non somos moi previsibles. Reformulo a pregunta. Dada a situación co tema dos autobuses, o BNG presentou no último pleno unha moción precisamente a ese respecto. O BNG está a favor de que o Concello compre máis autobuses novos? Iso é o que temos como posición de voto fixada e que diremos mañá. Ao mellor podemos vos dar un sobre co compromiso de non habilo hasta mañá, non vai a ser o demo, que haxa despois algún tipo de filtración. Bueno, eu xa digo, a ver, neste caso, e iso sí que podo dicir, o ano pasado trasladamos así ao Partido Popular, e así tal cual. O ano pasado as nosas modificacións de crédito na Diputación Provincial, eu creo que eran unhas modificacións totalmente asumibles por parte do grupo de goberno. E que se non fora porque xa tiña o tema pechado por outras vías, pois houberase sentado cando menos a negociar con nós. Igual que estas que traemos hoxe, non son en absoluto disparatadas. O sea, se vamos punto por punto, é algo que perfectamente se podería, cando menos, valorar. Se eles xa teñen pechada a súa postura, a súa negociación con outras organizacións políticas, é totalmente lexítimo, lóxicamente, pero, bueno, xa non hai, xa entendo que non nos chamarán cando vexan hoxe a nosa proposta, non? Porque xa o teñen pechado. Pois o ano pasado acordadesvos que no propio pleno houve cambios de posturas, bueno, nos xa digo que non podemos entrar aí, nin debemos, pero, bueno, non deixan de ser así chamativas. Sí.
evidentemente a nós, se houbera esa oportunidade de falar e negociar, estaríamos abertos, non mandamos unha proposta pechada. Esta é a nosa proposta de base de modificación, non? Pero, bueno, do que se trasladou outro día na propia comisión, que o tema xa está bastante encamiñado por parte do grupo de goberno con algunha outra organización e, polo tanto, non terán que sentarse con nós a mirar que é o que para nós é absolutamente prioritario. Eu creo que a cousa xa está máis ou menos... A ver, vamos deixar un marxen para... Claro. Senón non lle poñedes atención ninguna pro venres. Manteivos atentos que algunha novedade vai haber, Sí, sí. Deixar aí... Bueno, aparte o que decía antes. Sí, onte dixo que igual era... Sí, dixo dos. Sí. Dixo dos plenos. E las barbazas xogarás, nos... Eu xa vos dicen ao principio que cando lle tratas de explicar a política, e mira como está a estatal, que cuidado, que tamén para entendela, pero bueno, que ao final... E isto é verdade, sentados nunha mesa falando con xente de fora e, bueno, fai pouco ainda estuve con os alcaldes de Córdoba e tal, e empezaban a preguntarche como era aquí o tema e como se movía a política. E tú empezabas a explicarlle, tratando de ser así o máis técnico posible, vamos a decir, non? O sea, e cando lle explicabas isto e o outro, e Jácome por aquí, e os outros facendo isto por outro lado e tal, dicían, pero si isto é así, non lles daba. Falando de cousas fora do común, de novo a modificación esta que pide nas bases de execución para o tema do cobro das dietas, evidente por a quen se lle dirixe, non? Por que se presenta esta modificación? Por que é necesario que se... Nós facémola con carácter xeral, pero evidentemente aquel que non cumple sabe perfectamente, vamos, o sea, nós non poñemos ningún nome, ningún apelido, porque entendemos que é para todos, e para todas os que estamos nos distintos órganos desta Deputación Provincial. E o lóxico sería que aquel que non cumple as súas obrigas, pois non cobrara esa percepción que se ten precisamente por acudir a eses órganos, non? É que eu o que non entendo é o outro, o que me costa entender, pero xa digo que na política ourensán pasan estas cousas. E ese debate tense dado no pleno porque o provoca el moitas veces sobre a ética daquelas persoas que representamos públicamente a veciñanza, e digo concretamente as críticas que todos os plenos el fai sobre un concelleiro que non se presentou, que efectivamente coincidimos en que eso non é digno de un representante público. Esta outra situación é a mesma. É a mesma, é il quen se coloca fora de esa decencia. E a min o que me sorprendeu non é del, senón que foi do Partido Popular. Que votou en contra. O del xa non agardábamos. O do Partido Popular sí que non é comprensible. O argumento que se deu o ano pasado de que somos libres de escollelo, entonces non ten sentido por outro lado tampouco. E non é así. É dicir, el efectivamente como alcalde terá outras obrigas, terá que empregar o seu tempo como alcalde. Perfecto, que deixe de ser diputado provincial. Sí, é o que di o compañeiro, non? Que ao final, o ano pasado levábamos esta proposta, a verdade é que tiñamos esperanza de que saíra adiante, porque tampouco nos parecía unha cousa, vamos, descabellada, ni moito menos a proposta en sí, e non iba no orzamento, é dicir, que era perfectamente votable a parte, pero finalmente pois saliu o que saliu, e nese sentido, bueno, pois creo que é un peaxe que teñen entre organizacións políticas, non? E ao mesmo tempo se negou. Sí. Por rematar. Bueno, moitas grazas.